Ola a todas e a todos, máis unha vez. Lamento a demora, mas levaba xa máis dun mes sen internet e isto estaba bastante complicado, non é? Entón, ben, hoxe vou comentar, aparezo nun vídeo do canal de YouTube Brasileirices e que vou deixar xustamente na descripción aquí embaixo para que cualquier persoa que tiver interese pois poida asistilo. Ben, para alén disto e derivado disto, vou facer este vídeo sobre, bueno, pues, respondendo a unhas cuestións que está a colocar aquí un rapaz que é o David Pineiro, segundo aparece aquí na descripción, Pineiro David. Ben, e vou agora a responder a uns comentarios derivados deste vídeo que comento en que participei. Aínda que, se vos digo a verdade, levo semanas sen enerxía. Estou baixo mínimos, non sei por qué, non sei, non entendo, porque non sei o que me pode estar a acontecer, mas non teño forza, non teño enerxía. Entón, pois está complicado. Estive a traballar no doutoramento, que é o único que consigo facer, e pouco máis. Así que nada, vou facer este vídeo, non sei o que vai demorar, mas vamos tentar ir respondendo as cuestións que nos coloca aquí, como podedes ver, o David Pineiro David, e derivado deste vídeo, non? E entón di o seguinte: se entrar no fondo do comentario que che deixaron no YouTube, basicamente é un comentario dunha persoa, pois supoño que con algún tipo de problema, algunha doenza mental, que me chama de nacionalista frustrado, etcétera, etcétera. Basicamente o que está a dizer é isto: este home galego de nome Paulo representa unha nova xeración de nacionalistas galegos que evidencian a grande frustración e desespero dun nacionalismo político-cultural fracasado. É unha cousa incrível. Un tal Fernán Díaz, que vai saber este fulano da situación da Galiza ou de España, non sabe nada. Todos sabemos que a sociedade galega é política e culturalmente profundamente españolista. Novamente vemos que non sabe de que está a falar. Todos sabemos que o chamado galego oficial, quer dizer, supoño que quer falar do autonómico, mas aquí cada un coloca nomes a prazer, ou seja, o galego do ensino público, a administración pública galega, é unha fala amañada con ortografía e sonoridade castellana e española. Pronto, xa o propio está a definir que a única forma en que se pode coñecer o galego é por unha sonoridade castellana-española e axeitada cunha ortografía castellana. E ese é o galego que se fala na Galicia, xunto ao castellano. En fin, bastante triste esta ignorancia, porque cualquier persoa sabe que se visitou o Estado español, vai saber a diferenza de sotaques que hai en todo o Estado, non só a respecto do castellano e o galego, mas das diferentes variedades de castellano. Mas, en fin, a ignorancia é atrevida. O castellano é a lingua de prestixio que todos os galegos falan. Iso de todos os galegos falan quen tiver necesidade de facelo. E há, por exemplo, vellos que aínda non o utilizaron prácticamente nunca, salvo para cuestións, obviamente, de administrativas e tal, que teñen a obriga de utilizalo, porque esta é a dictadura que há aquí montada, en que a lingua de poder está en toda parte e o resto de linguas pois están marginalizadas. O galego Paulo deste vídeo está utilizando fonética nasal e pronuncia portuguesa. É dizer, non sei en que ponto eu utilizo nasais portuguesas. Para cualquier persoa que souber de portugués saberá que isto é absolutamente falso.
É dizer, mesmo Avelar, nos artigos e demais, utilizo exactamente como en toda Galiza, como se utilizou no norte de Portugal, etc, etc. Non utilizo o que se utiliza en todo Portugal, o habitual en Portugal. É dizer, este fulano non só descoñece a situación política do país, mas tamén descoñece profundamente questões relacionadas coa lingua, entre elas a fonética. É algo obvio. A ignorancia, novamente, é atrevida. Ele está falando, imitando un portugués. E eu estou a falar normal e completamente normal, sabes? Estou a falar en galego, mas para quen non sabe, non saiu de onde quera que sexa o fulano esta, non saiu da súa vida, dese sitio, entón non sabe como se fala aquí, é visto que non sabe, porque se eu quisese falar en portugués, estaria a falar deste jeito, compreendes, amigo? Poderia falar desta forma e estaria a marcar sibilantes, estaria a marcar certos sons que não estou a falar normalmente quando estou a falar em galego. E, portanto, esta sonoridade é muito diferente da que a sonoridade que tu disse normalmente, que é o galego habitual, é normal. Não estou a falar desse jeito com que falam os portugueses. É que não se parece em nada. Em nada. Mas, claro, novamente, a ignorância é complicada. E entón, pois, chámame de fracasado e non sei quanta cousa máis. Ben, non me vou deter nestas estupideces, porque ao final as persoas ignorantes dedícanse a soltar barbaridades polas redes, que é o que está na moda. Ben, entón entramos o que importa realmente, non é? Sen entrar, vamos ver o que di o Pineiro David. Sen entrar no fondo do comentario que che deixaron no YouTube, vou facer un análise do teu vídeo vai fío. Vamos lá. Ponto número 1, léxico. Empregas unha chea de palabras portuguesas. Ok. Pronto. Vamos lá. Pronto. Pronto. Disposto. Presto. En definitiva, a palabra pronto aparece nos dicionarios galegos e xustamente co sentido de algo que xa está disposto, que xa está preparado, aquí o bon castellano, dispuesto, aparejado para a ejecución de algo que está pronto. Dicionario, Eladio Rodríguez González. Dicionario enciclopédico galego-castellano, Galaxia Vigo. Entón, estamos, basicamente, creo que isto é un fío de preconceitos lingüísticos en que o que non é estipulado pola norma do neocastrapo pasa a ser portugués, directamente. É dizer, isto funciona moito ben por pois, algún tipo de fanatismo lingüístico ou cualquier cousa do tipo, sen acritude, mas é que é o único que vexo nos comentarios que me está a colocar o noso querido amigo. É que é sempre o mesmo conto. Pronto, e non sei, podemos utilizar, deixei abertas un par de páxinas. Depois, Sarmiento, despois, Cubeiro Piñol, depois, Francisco de Porto Rei. En fin, podería ir unha por unha marcando todas as palabras que son portuguesas, que son galegas, mas que por preconceitos lingüísticos pasan a ser portuguesas, porque se non é o que obriga a escrever a Real Academia Galega e o que censuran, entón xa deixa de ser galego e pasa a ser outra lingua. Así é como se fabrican as linguas diferentes, cando obrigas a xente a que utilice determinados termos e logo os fanáticos se dedican basicamente pois a eliminar esos termos xa non son galegos, son portugueses. Aquí temos, pois iso, como dicía, unha chea de exemplos que son clarísimos, absolutamente claros, e poderíamos ir unha por unha, todas esas palabras, buscándoas nos dicionarios e continuarían aparecendo todas elas. Xa está, primeiro ponto dos preconceitos lingüísticos, preconceitos léxicos. Preconceitos gramaticais, estruturas típicas do portugués. Vamos ir aquí. Gostar de... E aquí temos
poucos, mas xa temos 3 exemplos, entre eles de Otero Pedrallo, famoso e coñecido escritor galego. Sinto nos beizos un gostar de sangue. Volveu gostar de festas, gostar de Trasalba. Temos aquí varios resultados, desde inicios do século XX até finais, e utilizando esa estrutura, como dicía, gostar de. Escrevendo gostar de. Escrevemos gosto de, e temos máis, mas hai que ver exactamente a estrutura sintáctica. Gosto de coñecer, é dun gosto de paternalismo. Aquí hai moitos que non coinciden coa estrutura de que estamos a falar aquí agora mesmo, mas ha de aparecer algunha polo medio que seguramente sí. Aquí, non gosto de abusar da xente. Aquí temos un exemplo, finais do século XX. Pronto, non quero que o vídeo demore 5 séculos porque xa van 11 minutos, mas acabamos de ver xa 4 exemplos mínimo con esta estrutura de gostar de. Por tanto, é utilizada por persoas galegas durante un período de tempo bastante recente mesmo, non é algo que sexa descoñecido e dado moitísimo, é dizer, algo que podemos ter lido e escoitado, e, por tanto, é unha cousa próxima e non debería soar a estranxeira como queren facer algúns por preconceitos lingüísticos. Gostar de e aliás, falando de uso literario do galego, é dizer, outro preconceito máis estendido polo Instituto da Lingua Galega, en que as cousas banidas por eles pasan a ser literarias, en cuanto as outras son as propias da fala dos vellos, etc, etc. É dizer, un foneticismo, falas populares, establecer iso como norma, banir todo etimolóxico, banir o que non entra dentro diso. E colocar o literario como algo externo e fora da lingua, etc, etc. É unha cousa misteriosa, absolutamente misterioso. Logo depois son capaces de voltar ao pasado rebuscando entre palabras para darlle novos usos e en ese caso calan a boca. O caso de grazas utilizado en vez de obrigado. Obrigado, podemos ir aos dicionarios e aparece como o mesmo significado que en Portugal, mas iso é banido e é permitido o uso de grazas en vez de obrigado cando nunca foi utilizado nun ámbito que non fose religioso para dizer grazas a Deus e cosas do tipo. É dizer, há unha manipulación da lingua que mesmo é aprobada por xente máis nova, como este caso, non son capaces de cuestionar o sistema e todo o que comenta a institución lingüística é seguido con fanatismo religioso e pronto, e colocado todo o que é galego como portugués e separadas as dúas cousas como se fosen diferentes, cando na verdade son as dúas cousas o mesmo. Galego e portugués son a mesma lingua, só que aquí están a construir algo aparte, eliminando todo o que non lles convén e o que coincide co portugués, que é o que estamos a ver aquí. Vamos ver, há unha mistura de acento galego con trazos portugueses, pronuncias U e moitas palabras finalizadas en O. A ver, cualquier persoa que saiba un mínimo de lingua sabe que as formas de pronunciar as vogais pode variar dependendo das persoas, do contexto do lugar, etc, etc. Iso é absolutamente ridículo, que acaba algunhas palabras en O ou en U. É que iso non fai sentido ningún sentido. Algunhas palabras son pronunciadas a portuguesas chamado, chegado, acho, Coimbra, xogo, 20, por exemplo. Non sei de que está a falar, sinceramente. Non vexo que traz os portugueses de que está a falar, non sei. En fin. Moitas veces fechamos ou abrimos as vogais e cada un fala dunha forma distinta. Ainda estaba outro día por Carballo falando co Eva Patiño e que abre moitísimos vogais e non por iso pasa a ser un extraterrestre. Há que entender o que é a lingua e a variedade da lingua e parar de sistemáticamente censurar e separar todo a pracer
por conviccións, pois, ao final, ideolóxicas, porque é o que é, non é moito máis do que isto. Depois, que máis? Utilizar formas verbais que non son propias da Galiza. Dicen, pois deberías de botarlle un ollo ás variedades dialectais e saber que a forma dicen sí que se utiliza na Galiza e podes buscalo tamén, se che parecer. Aliás, eu estive morando moitos anos na Coruña cun rapaz da Mariña e da zona de Vilalba e demais, e utilizan dicen. É interesante sair de casa e ver o que há e non dedicarse a chamarlle de portugués a todo sen saber o que é galego e o que é portugués, porque ao final son todos a mesma cousa. Entón, é interesante deixar de estigmatizar determinadas formas por conviccións que exceden o marco da lingüística. En fin, que máis? E se utilizo teve en algún momento que non sei se utilicei especificamente esa forma verbal, mas na miña defensa teño que dicer que cando estamos no sitio axeitámonos o lugar onde estamos. Se fores a México ou a Cuba, etcétera, etcétera, tentarías utilizar determinado vocabulario, determinadas formas para ser comprendido nese lugar, non é? Cando falas en castellano. E é curioso porque unha persoa que fose pa ali e comezase a utilizar celular en vez de utilizar móvil ou etcétera, etcétera, non pasaría a falar nunha lingua diferente. Mas para as persoas con preconceitos lingüísticos, mudar as palabras para adaptarte ao lugar onde estás e as persoas con que estás a falar, iso parece ser que no noso caso é mudar de lingua, de galego para portugués. Logo, se acontece o mesmo co castellano, non, porque o castellano é grande, unido, diverso e libre. O galego e o portugués son separadiños en caixiñas ben ordenadas para que todo fique a prazer e gosto ideolóxico. En fin, que llevamos facer? Se metín algunha palabra que non fose plenamente galega, como aquí está a dicer o TBS, en vez de tiven ou o que for, indiferentemente, puido ser perfectamente de estar a falar e por estar a falar con esa persoa que se me tivese metido iso, mas en xeral o que é a lingua que utilicei é todo galego, de cima para baixo, de baixo para cima. Eso non presta, será por ideoloxía, eu que sei. Que máis nos pon? As palabras galegas non se usan por diferencialismo, úsanse porque son palabras tremendamente vivas e nosas. Baleiro non é vacío. Home, non. Baleiro non é vacío. Ostras, pois iso xa me deixa alucinado. Entón que é? Vamos ver. Extravís. Como era? Baleiro. Baleiro, vacío. Aquí o tes. E baleiro non é vacío. Pois botalle un ollo ao dicionario e xa no momento sabes. Baleiro é vacío. Telo clarísimo aquí, no dicionario. Vacío. Qual é a diferenza entre nós dous? A diferenza que há entre nós dous é que eu sei que a Real Academia Galega baniu, eliminou a palabra vacío porque lle deu a gana, por ideoloxía, outra vez por diferencialismo, por separar do portugués. Mas aí non dis nada, ou non dices nada. Nese momento todos calamos, porque cando acontece o que a un lle presta, cala a boca. Cando acontece o contrario, son todo queixas. Pois sí, baleiro é moito galego, tamén o é vacío, mas vacío eliminárono. Por acaso? Non, por ideoloxía. E defender o uso de baleiro por encima do uso de vacío é ideoloxía igualmente. Non ten moito máis. Conclusión. Disfrazado, artificial, residual, bla bla bla, nosa forma de falar, renegar do propio, autoodio. E eu acho que eses son os sintomas basicamente da persoa que escreve. É dizer, cando odias tanto a túa lingua que és capaz de separala en pedazos e depois diso, ainda por cima, renegar das túas propias palabras porque cho din unhas persoas ignorantes, preconceituosas e manipuladoras, nese caso eu penso que tú és o que te autoodias. Eu consigo fluir, eu non teño problemas con ninguén, a miña lingua é extensa e adáptome e non teño problema e falo con todos e todos me comprenden.
Qual o sentido dunha lingua isolada, maltratada, en que se eliminan palabras constantemente e que a xente preconceituosa dedica a masacrar a súa propia lingua, a perdela? Iso sí que son preconceitos lingüísticos, iso sí que é autoodio. Há que querer a lingua, e para querer a lingua há que aceitar a súa variedade, há que aceitar que existe variedade lexical, que há variedade fonética, que há variedade de moito tipo. Há que aceitalo e viver con iso. Ou senón, acabar con todo, que é o que están a facer as institucións lingüísticas, e darlles a razón por cima de todo por algún tipo de preconceito, ideoloxía, non sei. Así que, sen máis, aquí deixo a miña resposta a todos estes comentarios. Esa é a miña opinión. Depois haberá quen teña outra, non che digo que non, mas esta é a miña. Se presta, presta, se non presta, non presta. E nada máis, como dicía a muller do meu irmão, ás veces hai que facer así algún vídeo picante, porque é que é aborrecido, é aborrecido. E chega un momento en que estou cansado, sinceramente. Xa estou cansado de por sí porque non teño enerxía, non estou ben. Mas ao mesmo tempo estou cansado porque son moitas veces preconceitos lingüísticos repetidos, e pois xa digo, está aborrecido xa de repetir as mesmas cousas. Antes de andar criticando e falando mal, é bon sabermos o que há primeiro. Há que saber o que há e há que querer o que há. Há problemas, sabemos que há problemas, mas estes son os problemas reais do galego. Queixarse, dividilo e destruílo. Eu penso que o que está a substituir a nosa lingua é o problema. É dicir, temos un problema de sustituición lingüística polo castellano, que xa é, de facto, algo que ven de ben atrás e que nos está a estragar, e por outro lado temos a modernidade das institucións lingüísticas establecidas desde o poder, derivadas dos poderes franquistas, que se dedican a destruílo, eliminando palabras e creando palabras novas, diferenciais. E eses son dos problemas fundamentais que estamos a ter, para além de os que xa teño mencionado noutros vídeos, como pode ser a falta de transmisión da lingua, a socialización nas escolas, que tamén non está a funcionar, etcétera. Cando non há unha socialización na lingua galega dentro das escolas, e se socializa en castellano, pois ao final a lingua predominante pasa a ser o castellano e as crianzas que falan galego pasan a falar castellano, aínda falando un galego en casa. E con isto, pois, xa coloco esas questões novamente e para pensarmos sobre elas. Sinceramente, non teño moito máis que facer por aquí. Xa digo, quen tiver interese, dicionario de dicionarios, tendes aí, do propio Instituto da Lingua Galega, o TILG, aquí, o Tesouro Informatizado da Lingua Galega, onde tamén se poden facer pesquisas e ver o que há, estruturas, e por aquí, dicionarios, etcétera. A mí o que diga un dicionario moderno, totalmente estragado, e onde se está a manipular e a facer cousas deste tipo, non me serve de nada. Eu vou aos dicionarios anteriores, que acredito máis neles do que nestes inventos que andan a facer, porque están a acabar con todo. Así que nada, un abrazo por aí e vémonos no próximo vídeo. Coloco ligazón aquí na descripción para quen quiser ver o vídeo coa profesora brasileira. Un abrazo por aí.